Hoxe en día, no medio dunha sociedade materialista en la que o que prima é o ben propio, existe unha serie de individuos que pouco a pouco foron desprazados da sociedade actual e foron conducidos a uns lugares nos que o único consolo que atopan é o dos seus iguais e agardan a inevitable visita daquela velliña que, coa súa capa negra, esperan que calme as súas dores e realice o seu pensamento. Mira os avós. Antes eran máis grandes, máis altos, máis anchos, pero de vez en comar follas en zume. Agora cabelos negros. Máis tarde cabelos brancos. Agora dentes de prata. Mañán cabellos quervados. Hoxe fazulas de rosas. Mañán de coiro enrugado. Aseguran que o tempo é o único culpable. Un furtivo que chega cos dentes afiados, a cravárseles nos rostros mentres dorme, mentres botan farangullas ás pombas dos xardíns ou xogan coma nenos. A miúdo falan de vidas que pasaron e argallan historias, o quentaren as mans sobre a seda dos lumes. Os avós envellecen devagar, pero ninguén pode arrincarlles o sorriso, porque gardan o segredo do futuro, máis alá dos seus ollos pequenos. É que, aínda que non o valoremos, os nosos maiores foron queres loitaron de forma incansable para procurar un futuro mellor. Eles son un baúl de recordos da nosa cultura, un tesoro incalculable, persoas de verdade que coñeceron valores distintos aos que rexen esta sociedade de plástico. E agora nós, como recompensa a súa contenda, ignoramos os seus sabios consellos e prescindimos da súa man, que sempre está tendida cando a precisamos. Eles merecen todo o noso agarimo e respeto, xa que son os testigos do pasado, autores do presente e espectadores do futuro.